Estabas na procura dunha visual novel en galego? Pois queda aquí que teño unha para recomendarche. Eu, como amante deste xénero de xogos, estiven sempre a procura dunha así en galego. E finalmente, din cun que me encantou. É que o estudio Michiños Fofiños tivo a brillante idea de crear unha novela epistolar, ou seja, dunha correspondencia entre cartas, de temática sáfica, sobre unha princesa que vive na lúa por mor dun castigo á terra e unha pirata espacial que un día choca contra o satélite. O xogo chámase Cartas á Lúa, ou Mail to the Moon, se vedes en inglés. E dentro del tomaremos o rol da pirata e podemos personalizar as cartas que ela escribe mediante un sistema de escolla de opcións. Xa che aviso que encontrarás diálogos que che enamorarán. Ai, Ruliña, envíasme unha aventura digna dunha novela e eu xa estou quedando sen palabras. Podo pedirche permiso para encadernar as túas páxinas nun libriño? A miña biblioteca está chea de volumes que consulto con indiferenza. Iríalle ben engadir a colección un escrito que valla a pena. Como saberás, non lle concedo este privilexio a moitos autores. Mal que me pese, sería máis fácil se viaxas con outra persoa. Aí tamén levas razón. Ler as túas cartas sentiuse como se estiveras alí. As túas palabras foron como un bálsamo que calmou todas as miñas inquietudes. Desde que che ofrecín vir comigo, estiven pensando en como sería viaxar con alguén máis. Moitas veces vexo algo fermoso e penso en que me gustaría que estiveses aí para velo comigo. Como acabades de ver, a sesión artística é verdadeiramente preciosa. Eu non sei en que estás esperando para ir xogalo xa en Itch.io, porque ademais é completamente gratuito.